cambios, todas esas influencias. Pero no se podría trazar ningún camino, ni asfaltar, empedrar un camino sin a recomendación e sin o permiso de inteligente de obra. E isto fai que Betanzos teña unha composición edilicia bastante, bastante importante. Bueno, veremoslo despois ao largo da cousa. Bueno, que quero decir? Volto a estou me repetindo un pouco, me parece increíble o que me repito, e é que a arquitectura, polo tanto, é a resposta ás necesidades da sociedade. Da sociedade de cada época, da sociedade de cada momento, e sobre todo e tamén da tecnoloxía que esa sociedade dispoñe. Polo tanto, cando estamos vendo o centro histórico, estamos observando como era a sociedade no momento en que se fixa. Bueno, para que non sea isto moi latoso, vou recuperar a parte, non? Que está. E que é isto? A mestura. O que se reflexa, o que lle dá identidade, o que cualifica o noso querido povo, é a mestura. O reflexo das distintas sociedades, o reflexo das distintas necesidades, e a convivencia de distintos xeitos constructivos. E aí vemos a Iglesia de Santa María, co seu espacio diante, a fonte, o mercado, a galería detrás, desde un tecido, fixados, o bonito, bueno, e en rosa, isto precioso, vamos. En fin, que aquela galería, en fin, o crecemento de, fixados entre a galería, perdón, e que, a galería como un elemento que medra, se ve, a casa estaba aquí e de pronto pues aparece unha galería, súbese, non pasa nada, todo está ben, sempre cando se respete a lógica propia que ten a cidade, e eu que espero que cheguemos á conclusión. Este é outro caso de mestura fantástico entre estes dous elementos que están convivindo aquí. Eu calculo que haberá como unha diferencia de 400 anos. Están os dous aí encantados. E fíe, este, pois non sei se é alto ou baixo, pero está aí tamén. Quer dicirse que o problema da escala non é un problema solo de tamaño, é o problema do que o tamaño implica no contexto no que se mete. Ou seja, se entendes claramente, un elefante, unha galinha dun tamaño dun elefante é un desastre. Hai unha cousa, hai algo que non funciona. A escala é fundamental, pero tamén é fundamental onde se mete. Teño que dar. Ou esta convivencia, non? Fixaros unha muralla, sobre a construís outra cousa, sobre a outra cousa, a mestura. Despois xa falaremos isto, a mestura. Bueno, agora que me ven? As rúas do borde. Bueno. Vou facer así como un pasaje sobre varias rúas. Primeiro faremos as do borde e depois faremos algunhas interiores. Por que fago isto? Pois porque eu creía que o falar do centro histórico había que falar dun matiz fundamental, e as diferencias que hai no centro histórico. Non é o mesmo un rincón que outro, non é o mesmo un espacio que outro. E se non só analizáramos, como se fan nos libros de historia que analizan a cidade medieval. A cidade medieval se caracteriza fundamentalmente porque todas as calles son irregulares, porque hai plazas diferenciadas, a plaza da iglesia, a plaza do mercado, a plaza, todo o espacio é un continuo, todo está, a complexidade se aparece porque hai diferentes gremios, aparecen os barrios, e diz, todo iso está moi ben. Pero a cidade que herdamos ten esa, e ten a seguinte cidade, e a outra cidade, ou seja, que a cidade é unha suma de estratos e de situacións e de épocas que conviven, pero non conviven por igual en todos os lados, e así algunhas partes consérvanse e outras partes non. A que nos leva isto? Unha crítica clara e descarada sobre o que é un plan especial de reforma interior. O plan especial de reforma interior de Betanzos ten a mesma normativa para a parte norte que para a parte sur, para a parte este que para a parte oeste, para rúas comerciales que para rúas que non teñen comercio. Polo tanto, aí é un fracaso estrepitoso, porque non podemos tratar a todas as partes iguales do mesmo xeito que non podemos tratarnos a todos igual. Fixadevos, solo nos trata igual o barbeiro, que me cobra a min o mismo que a José María, e isto xa se ve que é unha injusticia descarada. Pero sacado o barbeiro, todos os demais marcamos diferencias. Entón vamos facer un percorrido. Bueno, esta é unha parte que está frente ao convento, ali na salida da frente á Pontevella. E, que bonita vexo aquí, en fin, eu creo que se o veredes así sería de envidia, mira.
del blanquiño precioso. Bueno, pues esta é unha agrupación que foi proyectada. Eu coido que, non sei se os últimos datos, non sei se foi Carlos III ou por aí, pero é igual, que máis dá. Bueno, non dá igual, pues, sobre todo para os historiadores, perdonade os historiadores que estáis por aquí, porque non hai min animosidade ni contra a historia, nin contra nada de eso. O que pasa é que é un desconocimiento, porque xa vos digo que os que estudiamos arquitectura, algúns dos que estudiamos arquitectura, interesanos a relación que ten a arquitectura que a sociedade, que a forma de vida, e a veces importan un pouquinho menos o dato e un pouquinho máis o que pode ser recuperable ou non. Bueno, pois pues esta é unha actuación fantástica na que se ve a integración tanto do tipo arquitectónico como a do contexto. Si continuamos, vemos esta outra mestura na que é unha pena que non se vexa, porque eu quería señalarvos el 9 e despois a Pontevella, fixadevos neste balcón. Sí. É unha preciosidade, verdad? Que ben está. Eu anduveno buscando, vin ese sitio, fun ver a casa porque me chamou a atención, dicir que ben están as cousas cando están ben feitas, con gusto, non? Si seguimos, aquí xa empezan un pouco os desastres. Esta parte xa vedes que é un pouco desastrosa. Aquí está un pouco mellor, pero este é un punto dos puntos máis complexos e singulares da cidade, porque hai unha cantidad de espacio que, bueno, en fin, xa seguiríamos falando. Esta é a calle, xa vedes que está moito mellor conservada esta zona. Pero, sin embargo, esta sección de calle é unha sección que non aporta nada. Es decir, solo pasan coches e solo pasan peatos. Nin hai árboles, nin hai zona de descanso, nin hai ampliación, nin hai... Bueno, é unha cousa que dentro de estar ben, que pouco me dís. E aquí está unha das actuacións dun inteligente de obras. Esta escaleira proyectou o inteligente de obras. Foi o que resolveu a salida da cidade. E fixo, pois, cunha, eu creo que moi ben, non é que sea unha escaleira moi cómoda, todo hai que decilo, pero resolve moi ben a súa función. Eu creo que cando chegas polo cuarto ou quinto escalón, casi necesitas respirar, non? Por eso, deberíamos poñer en todos os descansos das escaleiras unha fonte. Porque si, por menos, parabas a beber e non sabes se é porque te cansaches ou porque realmente, pois, hai que... Bueno, pero que é o interesante, o que nos aporta isto? E é que unha das partes da cidade que non está totalmente construída, que ainda aparece por aí algo de verde, ainda se ven a parte exterior dunha muralla. Bueno, e aí que está este é o meu rincón favorito. Eu creo que había que instaurar aquí o premio ao jardín mejor cuidado, non? E así igual aparecían dos ou tres máis, non? Quero facer unha reflexión ao fío desta foto. Miña dona, que máis sabe, e máis eu cando fomos urbanismo, valoramos moito. Hai sitio aquí, non estén aí de pé. E de pai aquí. Se xa é un incordio escoitar, poñelos. É que dá moita rabia que isto é xa. Eu aproveito para beber, sabes? Sí, hombre, sí, hombre, por favor, por favor. Hola, que hai? Bueno, sabedes unha das cousas que cando se fai urbanismo se valora moito? Cando a propiedade privada participa do espacio público. E como participa? Pois participa ofrecéndonos estes espacios. Eso é moito mellor que sea privado que sea público, probablemente. Porque, primeiro, se é público, temos que mantelo. E me parece que aquí o concejal non estaría moi de acordo en andar cuidando todos os xardís que hai. Por outro lado, ainda non temos a conciencia, por o menos, dame a impresión de que non temos a conciencia de que o público é noso. Danos a impresión que o público non é noso. Entón, cuidámoslo menos. En cambio, cando é noso, que ben o cuidamos. E entón, crean na cidade espacios que, bueno, se ademais puderamos tapar un pouco esa medianera, xa sería o culmen. Pero, bueno, por o menos... temos un espacio que parece que amplía a beira rúa. Son espacios dunha grandeza inusual, e son espacios fantásticos. Polo tanto, se o que é noso o cuidamos, e se a casa é o reflexo noso, por que non proyectamos as cidades como a casa? E se proyectáramos as cidades como unha casa? Como serían os espacios? Serían espacios todos acolledores, porque a min gustaríame que a miña casa fora cómoda. Bueno, este é outro discurso. Ahora son as rúas. Ben, dentro das rúas hai estes matices. Fíjate usted, unha rúa preciosa que leva o concello.
Esta foto me parece que era outro entonte, que despois continúa, é unha pena que non vexa, al lado fondo todos sabemos que se ve o Castro. Esta é outra rúa, esta é a Rúa Nova, que agora están reformando. Bueno, non nos meteremos que reforma, vamos deixar. Pero vos vedes isto. Eu non sei eses cables para que son, pero verdadeiramente hai no te diles, non? Desgraciadamente é unha calle que, como está en sombra, os paxaros non van. Unha das primeiras cousas que se explica en urbanismo, que hoxe explico aos meus alunos en urbanismo, cando van ver un núcleo rural, sempre lle digo, é que aprendiches? E que había muchas cosas e tal. Oi, había paxaros. E pues, é onde anidan os paxaros? Porque sería a primeira relación que nos diría como se entende o territorio. Onde vai anidar un paxaro nun sitio seguro? Onde vai anidar onde lle dá ben o sol? Onde... Entonces, é aquí non veñen. É aquí non veñen porque a sombra, a proximidade, o abandono... Fixadevos as jardineras aí, as jardineras que están no teito. Son as jardineras preciosas, non? Non sei... Bueno... pero esta é outra rúa. Fixadevos a diferencia entre a rúa anterior e esta. Como pode haber unha normativa igual para as dúas? Dá a impresión de que non, esta é unha rúa chea de vida. Bueno, é unha pena que non vexades esta... Podedes vos imaginar... Bueno, xa, como vedes aí calquera día, pois... Estas son as transversales. Estas son as rúas que nos relacionan co que son os gremios, os barrios. Esta, por exemplo, viñen hoxe hasta tres peregrinos. Este é o Camiño de Santiago entrando na cidade, non? Con todo o que é a forza comercial. Esa forza que habría que recuperar, creo. E agora veñen estas tipologías. Isto era o que vos falaba antes. Desde a casa que, en certa medida, cunha tectónica, cunha construción, digamos, cun aparello de pedra fantástico, é capaz despois de servir de guía, de referencia para futuras construccións da ciudad. Este é un rincón que eu repito varias veces. E aquí é onde sempre nos levaría unha reflexión. Vedes esta casinha, esta construcción que hai aquí? A ver, si é esta de aquí. Desde o outro lado, ainda máis potente. Aquí é onde nos debería de levar a reflexión de a veces deberíamos de esponxar a cidade. Ou seja, ser capaz de quitar cousas que lle sobran, ou que lle poden sobrar. Vamos a ver que partes da cidade poderían esponxarse. Dá a impresión de que o primeiro que teríamos que esponxar da cidade é o coche. Quer dizer, o coche, entón vamos quitar os coches. Non, ten que haber un plan lógico de ordenación do tráfico, na que se pudera usar o coche, pero nas zonas adecuadas e convenientes. Demonizar o coche é un verdadeiro risco, porque o coche hoxe en día é como unha lavadora, é imprescindible. Entón temos que telo, non vamos demonizar o que é necesario. O que temos é que reubicalo, ubicalo no sitio máis conveniente e onde, sobre todo, non afete as cousas agradables e bonitas que temos. Esta tecla. Bueno, esta xa vedes que é a tipoloxía da caixa, da casa agraria, non? Abaixo onde se almacenaba os produtos e arriba, pois, o balcón aparece. Eu coido, eu teño oído, e supoño que será verdad que era casi como un horrio urbano, non? Supoño que sí que será verdad. Eu incluso, así a veces cando non se ponga a escribir, eu podría contar a historia dun pobo a través dun balcón. É dicir, por que? Porque o balcón é unha parte exterior da nosa intimidade. O sea, como te leio o balcón? Eu sei que como teño o balcón, pois casi podo adivinar como é a persona. Porque un que teña un balcón deslavazado, pois imagino-me que dentro pois está aparecido, e viceversa. E hai máis que mostraría? Mostraría aquilo que me gustase enseñar, aquilo que quixese vender ou aquilo que quixese combinar. Polo tanto, o propio balcón sería casi como un reflexo do interior. Pero esa é outra historia, como decía unha persona. Isto é o mesmo concepto, pero cando medra. E esta é a casa comercial. Bueno, está abandonada, pero é o de menos. Non é o de menos que este abandonada. É o de menos se o que miramos é a estrutura e o que nos quere decir. A parte baixa é comercial e arriba a residencia. E cando medrou, medrou unha planta xa vedes ao lado, tiña o mesmo concepto, e non medrou. Dispois volverei a ese balcón. Bueno, ese non, pero algo parecido. Este é tamén unha tipoloxía de casa, de edificio comercial, e aquí esta diapositiva aparece por algo que está moi presente en Betanzos e que de gran, eu coido que é de gran importancia, e o racionalismo, as casas racionalistas, as casas dos anos 40, 50, onde hai unha tipoloxía que, utilizando o formigón, ademais dunha maneira moi creativa, son capaces de facer composicións dunha gran riqueza.
Fixadevos aí, o primeiro piso ten un balcón, o seguinte ten galería, arriba son unha especie de galería con ventanas, non se ven as tellas, o sea que é unha casa eminentemente urbana. Bueno, é unha casa que eu coido que hai varias por distintas partes de Betanzos. E aquí é onde quería, xa vistes que había antes un balcón parecido. Este balcón é un balcón que este detalle ves en máis sitios. Este é a consecuencia de toda unha cultura construtiva que había en Betanzos. Cando se construye o pasatiempo se aprende o oficio da albanalería. E aquí está o albanel que aprende a facerse un modelo que fai en formigón e que o estende. Pero hasta onde poden. Ou seja, que un vai a Paderne e ve balcos como estes. E máis, eu vi un horrio feito con uns motivos como estes. Outro día estuvemos, non sei onde estuvemos, Luís, non sei como se chama o sitio, e había tamén detalles así. Ambroa. Que quer dicir isto? Que, en certa medida, o Betanzos era un polo, un foco onde expansionaban unha cultura construtiva moi importante. E este é un dos exemplos. Veredes estes exemplos en moitos sitios, pero sempre desta comarca. Ou este detalle. Ah, que pena. Bueno, está aí para ver. Está no comezo da Rúa Travesa, frente á entrada ao adarve da muralla. Tedes que creer o que vos conto eu, pero despois vedelo. Este é un balcón fantástico de forxa, pero o detalle está aquí detrás. Aquí detrás, e en formigón, está toda unha decoración como se realmente se fixera tecendo. É unha preciosidade. É unha preciosidade porque en medio centímetro é capaz un de explicar a capacidade creativa do que o fai. É unha maravilla. Eu estou firmado, se supera facer. Bueno, e agora non sei que me ven. Supoño que me virán os desastres. Bueno. Non sei que facer aquí. Dicía, sabedes, antes de empezar cos desastres, por que me interesaba, non vos aburrides, quedes que apuro un pouco. Vou ben. Mirade, antes de mostrarvos os desastres, quería decirvos por que me interesaba moito estudiar o centro histórico. E porque cando un ten interés pola arquitectura e polo urbanismo, o que pretende é aprender do pasado para darlle unha continuidade, para facer as cousas hoxe. E por que a continuidade? É dicir, outro día estaba lendo, a veces teño manías e leo cada cousa que non sei ni como me aguantan os fillos. Estaba lendo Ortega y Gasset e decía, si negamos a continuidade, convertimos o homem nun orangután. Dito isto, que será? Cando un empeza a ler un pouco máis, dase conta do que quería dicir. Que quería dicir? Di, hai unha gran diferencia entre a historia humana e a historia natural ou animal. Di, que o animal non ten a capacidade de memoria, de experiencia. Un tigre, o día seguinte, ten que volver a empezar. E o tigre de fai 50 anos é o mesmo tigre de hoxe, e será o mesmo tigre dentro de 100 anos. Porque non ten esa capacidade de memoria, pero o home sí. Nos xa avanzamos moito do aprendido dos outros. Bueno, só ver como traballan, como andan car máquinas os nosos fillos, non? Eu creo que traballan calquera cosa un fillo noso xa vai cor dedos, non sei que, e nos temos que fazer números. Que quer dicir? Que a continuidade é, polo tanto, o valor de entroncar o pasado no futuro. Por iso nos interesa o centro histórico. Entre outras causas, vamos. Interésanos por isto, porque en certa medida sirve de continuidade e sirve de apoio para o que podamos facer posteriormente. E entón vou a decir, por que poño aquí tres diapositivas? Pois son, esta primeira porque esa casa que hai a direita non a hai. Había. O sea, que a destruímos. Destruímos a memoria, destruímos a cultura, destruímos, que destruímos? A continuidade. Esta unha cousa como estas retrotraenos, fainos orangutans. Igual algún orangután meu sería máis calvo cos outros, pero orangután ao fin e ao cabo. Isto é abandono. Fixados, estas son unhas jardineras da Rúa Nova. Pero é impresionante, casi se dan a mão as plantas. Calquera día casanse e fan aí un circuito. E esta é a terceira. Esta eu poño porque non é unha obra miña, senón non a poñía porque os arquitectos somos tamén uns grandes destructores do patrimonio.
non se trata de que fagamos as cousas en pedra, que poñamos falsos escudos, que usemos materiales lujosos. A calidad da arquitectura depende de entender a estrutura que hai debaixo. Actuar na cidade histórica non se pode romper o parcelario, non se pode romper a estrutura que é que lle dá sentido á construción. Polo tanto, podemos lle facer pedras, podemos lle poñer bronce, podemos lle poñer unha entrada en madeira imperial, é igual, estamos facendo un destrozo, porque non entendemos a escala e o lugar onde estamos intervindo. E entón, pois, ou ben por destrucción, ou ben por abandono, ou ben por mala actuación, estamos afectando o centro histórico sin entenderlle o valor que nos ten de pasado camiño do futuro. Bueno, e entón ven agora os espacios de potencialidade. Bien, quer decir que hai espacios que nos lembran cousas. Era un pouco como da paisaxe. A paisaxe é a que nos anima, a que nos dá referencias. Entón, este é un espacio fantástico. Podía ser mellor, claro. Este outro é casi o mismo. Son espacios, este é un espacio fantástico. Por que é fantástico? Non teño nada que ver cos señores que teñen o bar, non cobro comisión. Pero, por que me interesa isto? Interésame porque hai unha convivencia e unha compenetración entre o espacio privado e o espacio público, entre o adecentamiento da cidade e o adecentamiento personal. O sea, a convivencia de dous mundos, o mundo privado e o mundo público. Nesa convivencia, e sobre todo cando o espacio que teño está comedido, era un pouco o que decía antes, a cidade construída como unha casa, unha boa ventana para ver o territorio, unha boa silla para estar tranquilo e un bon entorno debaixo dun árbol. Que máis se pode pedir? Fai anos, falando cun mestre, porque eu teño unha certa deferencia, un cariño especial aos mestres, sobre todo por como gustaría ser mestre, non? Das clases, pensas que dando clases é algo, pero o mestre é moito máis que eso. O mestre, eu creo que un luxo ser mestre. Entón, estudiando un arquitecto que do que aprendemos moito, decíanos, a primeira escola naceu por un home que se sentou debaixo dun árbol e entón falou con os educou ou instruiu a outros que non sabían que eran alumnos, pero realmente sentíronse alumnos polo que aprendían. Entón decía, a esencia da escola é dun home sentado debaixo dun árbol. Bueno, pois esa sensación é a que cada vez sentímonos cando nos sentamos debaixo do espacio natural que nos protexe, que nos acolle, que nos define, sentímonos a gusto. Bueno, pois este é un espacio que eu creo que é o espacio a recuperar da cidade. Xa vedes que os espacios anteriores cun árbol serían o doble de bonitos, non? Bueno, de agradables, pero non. O de bonito vamos deixar para despois. Este é outro espacio agradable, usable, e isto é consecuencia probablemente da burguesía. Este é un espacio maravilloso. É maravilloso porque ten a escala adecuada, está convenientemente feito e sobre todo abre posibilidades. Chan! Xa vedes isto? Isto, cando se explica a arquitectura, ponse este espacio e dice, queres facer algo ben? Mira, pin, pin, fantástico. Non necesita nada. É máis, eu creo que debía haber outra. É igual. Había outra que estaba un neno xugando. Fantástico. Vello isto. Esta é a nosa identidade. Que son estes espacios. Estes espacios que son, eu non sei se son interiores ou exteriores. Imaginemos que decimos que este é interior e este exterior. É o mesmo espacio. Este é por fora e outro é por dentro. Este é por dentro e este é por fora. Fantásticos. Desto é do que temos que aprender. Tamén isto. Xa vedes que casi é o mismo. É un pórtico coberto. É aquí onde se escoita a música. E agora que queda? Hai os detalles. Ah, bien. Este é outra cousa. Bueno. Entón, claro, dito isto, xa sabemos que a nosa cidade é unha cidade maravillosa. Unha cidade que ten moitas cousas fantásticas, outras cousas algo destruídas. Xa sabemos que o que pasa. Entón dicimos, bueno, moi ben, encantado de conocerlo. E que? Bueno, pois, unha das cousas é que como actuar? Que facer? Este é o gran dilema e é o que eu me parecía que debíamos poñer encima da mesa para que se pudera falar. Decir, cando falamos do centro histórico, oense moitas cousas, oense, sobre todo, cousas de moi boa voluntad.
pero a veces faltas de rigor. Eu o que quería apuntar aquí era un pouco como entendo eu, ou como entendo eu, si, sobre todo, ou como actuar, ou como entender o centro histórico. E entón vou empezar por unha cousa, e que proxectar ou actuar implica crear a ferramenta. A ver se me explico. Leonardo da Vinci, ou Miguel Ángel, ou calquera deses grandes constructores, antes de poder construir, tían que facer a máquina para poder construir. O sea, nadie se pode escapar que para construir a cúpula de Florencia, pues apareceu ali un canteiro calquera. No, había que primeiro, antes de proyectar, antes de construir, había que facer a ferramenta. Bueno, pues, para actuar no casco histórico, hai que facer a ferramenta. O primeiro que ten que plantexarse quen queira actuar no centro histórico é facer a ferramenta. Cal é a ferramenta? Un proxecto, un plan. Pero un plan global, un plan que entenda que a cidade histórica forma parte dun contexto máis amplo. Cal é a ferramenta? Un proxecto. Bueno, pues un plan xeral, non. Non sei se é plan xeral, non sei se é plan parcial. Eu sei, algo intuyo, que ten que ser un plan que sea capaz de propoñer a cidade histórica dentro dun contexto máis amplo, o sea, un plan global. E a que ten que acadar? Acadar que a cidade se vexa, polo tanto, como que é unha parte fundamental dunha cidade máis amplia. O centro histórico é unha parte da cidade. O sea, se